benvidos a todos ás Mañás de Marilú. Hoxe é un programa moi especial, vale? Vámoslo dicir así porque xa son moitos anos tomando o pulso ao noso querido país e hoxe creo que vou dar a noticia máis especial de todas. Atención porque este vai ser o último programa das Mañás de Marilú. Bueno, pues nada, qué cabróns, ¿no? Pensei que vos iba a dar un pouco máis de pena, pero bueno. Bueno, quero aclarar que por un motivo personal marcho para Cataluña, porque ali vanme dar cartos e vou vos enterrar a todos neles. Agora non hai tanto jajaja, eh? Así que hoxe mesmo vou a coller o meu jet privado e me marcho para Barcelona e ali vou ser a próxima Àngels Barceló, que tamén manda huevos ser catalana e chamarte Àngels Barceló, verdad? É como se unha galega se chama Alicia Pontevedra, por exemplo. Así que hoxe, para despedir este último programa, quixemos contar con o noso convidado máis querido. Recibimos con un forte aplauso ao alcalde de Pazos! ¿Qué tal, Marilu? ¿Cómo estás? Alcalde, como estás? Por aí andamos. Estás ben? Veño contento porque dicían que non había onde aparcar no parking da Gallega, metí o coche no parking. Sí. Aparquei ao lado, que me fixo mi ilusión, ao lado do presentador, Cristian Gálvez. Tío, Cristian Gálvez. Cristian Gálvez é que presentaba antes para esa palabra. Conozco, sí. O Soso. Cristian Gálvez, Sí, tú ali, aparquei ali. Aparcaste ali. Aparquei ao lado de dixen eu, Cristian. Chámase Cristian, de verdad que pensei que era un nombre artístico. No, Cristian Gálvez. Xa, pero é que Cristian Gálvez está en Telemadrid. Ao final aparquei longe, entonces, sí. Aparecía a min... Da igual. Bueno, alcalde. Xa parecía a min que era moito andar. Que era moito andar desde o parking hasta San Marcos, pero bueno. Como estás? Estou ben, estou contento. Véxote contento, Sí, porque teño un gran anuncio que facer, Marilú, a ti. Eu tamén. A toda a audiencia. Eu Tú tamén tamén, tes alcalde, algo que teñoche dicir. que comentar Pero déixame algo. a min, Sí. porque esta noticia vas caer de cu. Going back de cu. Yes. Pa atrás de cu, sí. Pois é un día grande para Pazos, e xa sabes que o noso concello sempre foi, por decirlo dunha maneira elegante, unha mierda. Alcalde, por favor. Sí, é así, todo o mundo sabe, sabémoslo nós, sabemos a xente de Pazos, sabe todo o mundo. Pero remataron los tiempos de oscurantismo. Remató la oscuridad. Moi ben, pois vas Sí. poñer máis farolas. Pois está moi ben porque en Pazos están cada 3 No, é que metros. se poño máis farolas, tocaría unha con outra xa. Que decir, non podo poñer máis farolas. Refiérome a que desde hoxe en Pazos vai ser unha vila das importantes. Podo adiantar, pola dereita, a vilas tan importantes como Mugardos ou Cospeito. Hoxe Pazos, por fin, chega aos 5.000 habitantes. Aplausos. Moitas gracias. Moitas gracias. 5.000 habitantes. Sí. Pois moitos parabéns, alcalde. Nada, moitas gracias. E podes saber como fixo para chegar a 5.000 Bueno, habitantes? son políticas para fijar población. Sí? Hai 3 anos que está prohibido morrer, a nai de Pazos. Aí é onde se fija a población. Hai un señor que ten 178 anos. Ajá. Solo se alimenta, como a xente maior, de caramelos e galletas. Caramelos e galletas, caramelos e galletas. Caramelos de eucaliptos e Sí, os tofes, Sí. Porque a persona maior queda sin saliva, entón chupetea moito o Claro. caramelo. Despois, por exemplo, a xente que iba a ter fillos, adiántanse os fillos, adiántanse. En vez de telo aos 9 meses, teñense aos 15 días. Así. Sí, hai que darlle de mamar a madro, padros, abuelos, todos, patas. Bastante, E entón aí nos poñemos nos 5.000 habitantes. Pero bueno, temos un detalle para ti, para celebralo, que vai no traer agora a miña mão dereita. Sabes quen é o teniente alcalde? Sí. É o irmão de Chelo García Cortés, vale ver. Agora é o meu teniente de alcalde Luis Miguel, mira.
Mírate, Luis Miguel. Aí o ves, ten a cara metida nunha cueva. Que tal? Como estás? Está regular. Levou este ano Mister Desconjuntado 2025. E traemos esta chapa para ti, Mariló, Ai, para que alcalde, leves pero- aquí. Aí a tes, para celebrar os 5.000 habitantes, pon Pazos 5K, que 5 é 5.000 e cae de cago en la santa. Alcalde, por Aí está, 5K. Séntate, por favor, senta aquí. Noraboa, a usted tamén, noraboa. Entonces, para nós é moi importante, porque unha vez que chegamos aos 5.000 habitantes, recibimos unha subvención de Europa de 100 millóns de euros. Ajá, 100 millóns de euros para vostede. Para gastar. Para vostede, ¿no? Que, donde vai facer o próximo chalé? Eu vou facer chalés hasta que teña tantas casas como al Gran Wyoming. Aí se é a miña lucha pola libertad. Aí estamos. Bueno, o que se chama economía circular. Eu collo os cartos de Europa e o gastos en min. Así vai dando a volta. Xa. Alcalde, Dime, cariño. o comunicado. O comunicado, que pasou? Hai un comunicado, sí. José Manuel, cando precise. Querido povo de Paz, É comunicado e invéntalo. Que É se fora comunicado. comunicado iría Bueno, escrito igual en lo algún sabe de sitio. memoria, Coño, Alcalde. pero fai que lees, polo menos. querido povo de Pazos, Que viña a moto. despeinenme. Querido povo de Pazos, chegou, Non mires pa mí, mira pa pueblo, joder. chegou o gran momento. Temos que facer todos un esforzo. Son moitas cámaras. Claro. Mañá, ás 12 da mañán, temos que estar en fila porque nos van a contar. Marilú, a nosa veciña máis querida, Sí. vai ser a primeira. Claro, tú acor... Oh. Eh? Eh? Oh, que pasa? Vámonos, mañá veñen os da Unión Europea para contar para que estellamos os 5.000. E tú, como eres veciña de Pazos, temos que estar todos aí. Non pode fallar un. Se falla un, xa cagamos. Sí. Pues tú vas a estar diante de todo, on front. Qué emoción, ¿eh? Sí, señor. Que me acabo de Normal, emocionar. é que son 100 millóns de pesetas que nos veñen aí contantes y sonantes, vale? De pesetas. Vamos... 100 millóns de pesetas? Bueno, todo o que manden é bon. Manden pesetas, manden... Vamos meter suelo radiante nas tazas dos váteres. Que pasa, Tess? Que pasou? ¿Qué? Que che pasa? Alcalde, Coa emoción que... o rótulo, Oh. o rótulo. O rótulo. Último programa das mañás de Marilu Marcha de Galicia. Como que marchas de Galicia? Marcho de Galicia porque me chamaron da corporación. Da? Corporación. Corporación. Que te chamou? ¿Eh? Que te chamou? TV3. Tres. A TV. tres. Antena 3. TV... Non marches, ¿Por qué? Marchou Roberto Vilar e mira. Que ataque máis gratuito. Vai mirar ali se estamos todos xa, vale? Que se conten todos, que esteñan os 5.000 personas para mañá ás 12, vale? Marilu, non te podes marchar. Somos 5.000 xustos, tú eres un máis. Se faltas tú, perdemos... Entendes? Van vir mañá, van recontar, ten que haber 5.000. 5.000 habitantes, 5.000 pacenses. Oh, 5.000 pacenses. Pacenses, ah. 5.000 pacenses. Pero en Badajoz. En Badajoz son badajocianos, aquí é paciences. 5.000 pacientes. A ver, sinto moito, alcalde, pero é que non podo romper isto así con Cataluña. No, porque Cataluña non é amiga de romper nada. Bueno, No. Además, prometiche, dixeche que tú nunca ibas fallar aquí a este país. no, eso é No, mentira. como que non? Eu nunca dixen eso na miña vida. Escoita, mira isto, mira isto. Eu estou contentísima. Moi Para bien. min a Televisión de Galicia é a miña casa e eu Home. jamás abandonaría a Televisión de Calleja. Galicia que amo. Dixecho, ¿eh? Yo No me nunca enamor- abandonaré a Televisión Pero- de Galicia.
Nunca me veredes fora da Estaba- televisión de Galicia. Estaba reproducindo palabras que dixo Roberto Vilar, non estaba falando como Marilú. Roberto Vilar o que dixo, eu se un día me vou, volvo. Foi o que dixo. Non dixo mierda desa ningún. Non me vales. Date cuenta, Marilú, que somos 5.000. Somos 5.000 xustos. Se te marchas tú somos 4.999. Non te vais, pídeme o que queires, por favor. Pídeme lo que quieras. O que queira. Hola. Vamos ir un momentiño a publicidade e en 2 minutiños estamos aquí de volta. A ver, alcalde, No, por favor, pídeme o que queiras, pero non te podes marchar do Concello. pido cho que queira. Pídeme o que queiras. Quero os 100 millóns. ¿Sí? Quero os 100 millóns. Pídeme o que queiras menos cartos. Bueno, pois conformeume coa mitad, 50 millóns. É que 50 é prácticamente a mitad. É imposible. Como che vou dar eu 50 millóns? 5 millóns. 5 millóns? É que se levas 5 millóns levas máis que min. 6 millóns. É que se levas 6 millóns levas menos que min. 7 millóns. É que se levas 7 millóns levas o mismo que levo eu. 8 millóns. Veña, non se falen máis. 5 millóns. Venga, Vale? 5 millóns. Veña, perfecto, acepto. Xa verás que ben vas vivir nun pueblo que a partir de ahora ten 5.000 habitantes. 5.000. Manuel Ángel, esa é a tua cara de tristeza. Alcalde, Que pasou? teño unha noticia. É boa ou mala? Non é moi boa. Que pasou? É que contamos mal. Contamos mal. Non hai 5.000. Non somos 5.000. A mellor un error aí no... Cago en la mar. Cantos somos? 37. Vamos a ver. Que contar apurado, Pero que, como 37? Pero entonces quen contou 5.000? É que eso sabes que xa sei o que pasou. Eran 5.000 cando os contou os sindicatos e ao contalos o goberno son 37. Eso foi.